a Cuevona. A Cuevona de Cueves é unha gruta natural que é parte do único acceso en coche ao pobo asturiano de Cuevas de Lara, que podemos atopar aproximadamente a 7 km de Sobreseña. A montaña que a separa do resto das parroquias limítrofes vese atravesada por un regueiro que desemboca no río Sella e creou a formación xeolóxica denominada a Cuevona, que atravesa a montaña ata chegar ao pobo de Cuevas de Lara. Neste paso natural usado polos veciños, óllase iluminado con luz tenue unha serie de formacións, das que polas formas algunhas lembran as axes da Biblia. É unha experiencia tanto a pé como en coche emocionante, máis se cabe se se fai a pé, xa que o camiñante pode recrear a súa vista nas distintas formacións, pois ollar estas formacións xeolóxicas que amosa é unha experiencia máxica. Baixo, todo. Depois sobre todo de arriba. De entre estas formacións debemos destacar a Águia Colgada. As agullas do firmamento, os piares da bóveda, os 12 apóstolos, O de arriba é natural. e de baixo tamén, a adoración a Virxe, ou os piares de evolución, entre outros. O paseo calmado polo interior da montaña, ao longo duns 300 metros escoitando os sons naturais, nos que podemos ollar tamén a flora e a fauna tan especial que se desenrola como as víntegas cegas, musgos, fieitos, fungos, algas e liques, especialmente na entrada e saída da cueva. Aunque a presencia humana provocou na fauna a perda de algunhas especies, outras como as rás, víntegas cegas e morcegos aínda conviven na cueva. Debo engadir que eu, cando a visitei, non acadei a velos. A ver se teño mellor sorte en outra ocasión e consigo ver algúns. Quizais sexa polo feito de que sexan poucos os exemplares que quedan.